Nesta entrevista, Javier vainos falar da vendima na casa. A súa orixe procede de Guadalaxara, pero leva vivindo en Ourense 30 anos. Desde hai cantos anos que realizas a vendima? Desde que nací. Explícame como é o proceso do cultivo da uva. O primeiro paso é cuidar o chan, onde vas a cultivar. É importante empregar produtos naturais, esterco fermentado de ovella, e non deixar que medren moito as malas ervas. O segundo paso é a poda de inverno, e o importante é deixar poucos brotes. O terceiro paso é podar en verde. Ao longo do ano hai que vixiar o estado fitosanitario e empregar os produtos máis ecolóxicos posibles e os estrictamente necesarios. No envero da uva hai que despuntar e desfollar a viña para que medre mellor e xa logo tocaría facer a vendima. Como é o proceso da colleita das uvas? Antes de recollerlas, mirar o grado alcohólico. Ten que ser entre 13 e 13,5 grados. Despois, recollelas, a ser posible, con baixa temperatura, é dicir, a mañá cedo. Recoller soamente as que teñen as que estean moi sanas e maduras. Cando xa están recollidas, lévanse á bodega. Que tipos de uvas cultivas? De viño tinto, mencía e un pouco de garnacha tintorera. De branco, treixadura, loureira, torrentéis e albariño. En que época do ano cultivas as uvas, as recolles e fas o viño? A poda no mes de febreiro. A poda en verde no mes de maio e xuño. A vendima a finais de setembro. E o viño despois da vendima, a principios de outubro. Explícame paso a paso como fas o viño. Depende de se branco ou tinto. No viño branco, primeiro tritúranse a uva e co mosto faise o viño. No viño tinto, primeiro tritúrase a uva, desparíllase os racimos e botanse a ferver os bagazos. Logo, cando remata de ferver, sepárase o bagazo do viño e con el faise aguardente. Algún ano conxeláronse as uvas? Sí, no ano 2017. E no 2018 o mildeu, que é unha enfermidade, as derramou. Que procedimento realizas cando as uvas enferman? A peor enfermidade é o mildeu. Entón, sulfátalas cando o precisen e tes que vixilarlas constantemente. Cal é a túa parte favorita da vendima? Probar o viño novo. Quen che ensinou a facer a vendima? Ensinoume o meu avó Balbino, o meu amigo Manolo, o meu sogro Castor e os libros. Fas a vendima todos os anos? Sí. É moito traballo para dúas persoas? Para hacer viño para casa, non. Como o distribuídes? A vendima realizan Javier e o seu sogro Castor. Os dous facemos de todo, pero a miña muller axúdanos a podar, e a miña sogra e a miña filla a facer a vendima. Ves cambios na vendima cando eras pequeno e agora? Non, o único que agora hai máis pestes. Cales son as diferenzas da vendima en Guadalaxara e en Ourense? É igual, o único é que o mildeu en Guadalaxara non é tan nocivo e os encastes das uvas son distintos. Alí emprégase o tempranillo e a garnacha. Moitas grazas, Javier. A túa información é moi interesante. Todo o teu traballo coas uvas regalarache unha recompensa.